Cago en Satanás, o primeiro que levanta a cabeza, arrincolle as orellas a tiros. Micaela está habitual. Cala a boca, Tchaikovsky. Acabo de falar con Diego. Díxome que non me quere denunciar asuntos internos. Xa escribiu un informe sobre isto. Mandarei no mañá a primeira hora. O mellor golpe da miña vida, Cartos a esgalla. Se colleu o cabrón que nos roubou, mato, reventou vivo. Un profesional. Mima! Mima! Quero axudar. Coñezo a organización mellor que a ninguén. E Marga tamén era a miña compañeira. Clara, por favor, non fales dela en pasado. Veñen a Román. Ameazan con matalo. Veña, Evaristo, non dramatices. Ofrecinche unha oportunidade de salvalo. Cal é o prezo? Axudala a fusir. Un non sabe o que leva dentro ata que lle toca a un fillo. Onde está? Nunca estivo máis preto do cemiterio. Tranquilo, Evaristo. Acabamos de atopar a Román. Dame arma. Dame a arma, Evaristo. Coa ausencia de Marga, necesitamos algún reforzo no cuartel. E Alfred Durán ofreceuse a axudarnos. Que queres, que che aplauda por andar con a puta? Ten cuidado co que dis. E logo non é verdade. Podías cortarte un pouco, non? Temos que facernos a idea de que Marga pode morrer nas próximas horas. Grazas. Boba. As Marga. Ven aquí, anda. Ven. Tranquila, non vai volver pasar. Tranquila. Raquel. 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 Que pasou? Segue viva. Marga saíu da operación. Os médicos din que hai posibilidades de que sobreviva. Sabemos se Marga está experta. Se xa pode falar. Non, aínda non. Pero Raquel díxome que os médicos xa van cando saiba que sobreviviu. De acordo que unha unidade vai a vixiar o hospital. Gustaríame acompañar a esa unidade, meu tenente. Estar con eles no hospital e encargarme disto en persoa. Ela coñece os homes de Micaela. Está ben, adiante. Grazas, meu tenente. Colleron dos rusos e mallar nela ata que nos diga onde están os cartos. Non sei a ti, pero a min pareceme un plan caralludo. Iso non vai valer para nada. Para desafogar, que leva unha mala hostia acumulada. Pois vaite acostumando, macho. Eses cartos voaron. Faite a idea de que non nos imos volver cheirar. Chao, artistas! Vivamos como galegos! Non. Non. Dime que non. Veña, tira para baixo. Detrás deste veñen tres máis. Que pasen pola báscula e pro almacén. E dille a xente que hoxe toca facer horas extra. Temos que sacar 200 toneladas de palés para o porto de Vigo. Veña, vai. A ver, onde che teño que asinar? Aquí e aquí. Quen pensa que é ese chambón metido a rico? Dando orden no meu serradoiro. Como se fose o dono. Agora é tan dono como vostede. É un ninguén, un can de palleiro e prometeu romper ese contrato. Os homes prometen moitas cousas. De aí a confiar neles. Evaristo vai cumprir isto, xúrocho. E como pensa obrigalos, se pode saber? Xa. Non pode. Pero, muller, tampouco hai que poñerse no peor. Xa verá como Evaristo acaba facendo correcto.
Tens que falar con él. A ti escoítate. E que gaño? Debesme moito, Gloria. E somos amigas. Non. Vostede, dona Teresa Soutelo, eu son unha pendanga, non era así? Vai ter que esforzarse un pouco máis. Que queres? Só que me trate con respecto. E que mo pida por favor. De acordo. De acordo, que máis? Fala con él. Por favor. Ve, como non era tan difícil. Non lle estopou a cabeza nin nada. Bueno, vas falar con él, sí ou non? Claro que sí. Amiga. As dúas nos convén ter a Evaristo lonxe da empresa. A todos nos convén que sigas no Serradoiro. A Teresa Soutelo non. E a quen lle importa o que pense ela? Só é unha desequilibrada que xoga a dirixir un negocio. E o día menos pensado acabará fundindo. Por que dúbidas, Evaristo? Os dous sabemos que non pensabas devolverlo. Iso dixéchelo ti, non eu. Imagínao. Nos los dous o mando. O futuro do negocio asegurado. A xente contenta, máis postos de traballo na vila. Dei a miña palabra. Dona Teresa non é famosa por cumprir a súa. E aquí ninguén che vai botar na cara. Conseguiches algo polo que levabas loitando toda a vida. E unha oportunidade así non se vai repetir. Que gañaba Micaela asasinando a Marga? Nada. Non gañaba nada. Vinganza. Os rusos móvense por cartos, non por vinganza. A teoría de que foi alguén que enviou Micaela segue sen convencerte. Micaela nega que tivese nada que ver co tiroteo. A súa xente tamén o nega. Bien. Sí, xa sei que poden estar mentindo, pero non sei. Hai algo en todo isto que non acaba de cadrar. Se o queres investigar, adiante. Por onde tes pensado empezar? Poñeremos a alguén a vixiar a entrada do hospital. Aquí. E que se deixe ver. Tamén o coche patrulla. Así a presenza da Garda Civil servirá para disuadir ao asesino. Que este atento a calquera movimento extraño na volta do hospital. Non temos moito do que tirar. Pero analizar o lugar do tiroteo sería prioritario. A ver se podemos sacar algo máis. Dime, Enrique. Co debido respecto. Non sei que fai Alférez Durán traballando aquí e dando ordes a nosa xente. Estános axudando a cubrir a ausencia de Marga. Non debería estar sentada na mesa da Sarxento Neira. Debería estar sentada diante de asuntos internos. Permitiu que Micaela matase a 2 homes e iso só para empezar. Enrique, este asunto hai que velo dunha maneira máis xeral. E se me permite, que significa iso? Se poñemos a Clara diante de asuntos internos, o seu traballo podería quedar en dúbida e o noso tamén. A investigación sobre os rusos podería quedar anulada e moitos dos detidos volverían sair á rúa. E ademais en Clara non teríamos caso. Ela foi que nos axudou a deter a Micaela. Non creo que a Sarxento Neira estivese de acordo con isto. Saíde xa pro hospital. Eu vou detrás. Quen analizou a escena do tiroteo contra Marga? Pedreira e Baliño. Por favor, dilles que se reúnan ali comigo. Quero volver a repasalo todo. Va a seguir investigando o tiroteo? Que vayan xa, de acordo? Hola, Baliño. Sí, mira, o Sarxento Bazán quere que Pedreira e máis ti vallades a casa da Sarxento Neira. Para repasalo do tiroteo. Grazas. Algún problema? Ningún, meu Alférez. Se alguén me necesita, estarei no hospital. Está ben. Imos facer unha reconstrucción da escena.
paso a paso. Tedes mala cara. É o cu quente. Porque non la meteron ata o fondo e nin nos decatamos. É un falar. Sabe de lo de Marga? Sí, como está? Mal. Pero segue viva. Subiron á planta. Pois grazas por contarlo. Se vas ver a Raquel, dalle unha aperta da miña parte. Irei. Claro que irei. Se a rompes, págala, eh? Pois non sei con que. Porque onte tiña cartos, montes e moreas. Pero xa non os teño. Unha longa e triste historia que non che vou contar. Porque te tería que matar. Imbécil. Non estaría mal que foses un pouco máis discreto. E vou no ser, non o dubides. Non lle penso contar a ninguén que o inútil máis grande desta vila nos roubou os cartos da nosa xubilación. A quen se lle conte? Faiche graza. É que ten graza. Pois eu xa me fartei de rir. Ves? Onde? A recuperar o que é noso. Veña, tío. Pero polas boas, prométocho. Ata te vou pedir por favor. Ainda non o podo creer. Con Micaela no cárcere xa non teño... Díxenche que ia sair todo ben. Tivemos sorte. Moita. Tamén conta. Aboriño, Román. Vémonos, Suso. Suso, Dime. coñeces África? É a miña moza. Pois moito gusto. Que os vaya ben. Por que lle dixeches iso? Porque é certo. Dende cando? Non che gusta a idea? Pois entón temos un problema. Porque ia dicirche que veñeses vir comigo. Cala. Por? Paseino moi mal nesta vida. Non me fales así se non o fas en serio. Nunca falei máis en serio. Román, son unha puta. Eras unha puta. E non era a única que tivo que comer merda. Que dis? Ala, non te des casa. Ainda non. Pero se sabes de algunha que estea baleira, válenos calquera cousa. O cuarto da tua irmá? Xa sabe de lo que tedes que facer. Non é necesario todo isto, de verdade. Sí que o é. A sarxento Neira foi sinalada por Micaela para ser asasinada. E os rusos non deixan ningún traballo sen facer. Por iso estamos aquí. Ti e 2 gardas, máis nada. Os demais están buscando os homes de Micaela. Estate tranquila. Acabasme de dicir que queren asasinar a miña irmá. Perdoa, pero non penso estar tranquila. Como está? Pois non o sei. A bala que tiña aloxada preto da columna non deu problemas, pero a outra sí. Parece ser que deixou o cerebro sen oxígeno durante varios minutos. Van a despertar para ver cales son realmente os danos. Van a despertar. Sí. A ver se temos algo de sorte. Porque de desgraza xa imos fartos. Oxalá saia todo ben. Grazas. A nai que me pariu, canta elegancia. Que pasa, artistas? Como vai esa vida? A nosa máis ou menos. Pero a ti vai checar ayudamente, non? Ata puxaches un traxe, pareces un abogado. Giorgio Verini. 2 tallas máis grande. Porque a min gustame estar folgado. Sí. Mira. Mellor cun chándal. Sí, folgado parece que estás. E o coche? Oh, vai como un avión. O malo é que tócame nos baixos. Teño que falar co señor alcalde para que me asfalte aí esa pista. Non, pero xa asfaltas ti. Total andas podre de cartos.
De onde sacache los cartos? Barallocas. Segredo profesional, O IBEX 35. Hai que ver como se está a recuperar a economía, mima. O IBEX do carallo! Que non cho teña que preguntar outra vez porque quedas en nariz. Ui, mima! Os cartos que atopaches son nosos, Peixe. Vai ser mellor para todos que os devolvas. Mima, hai que ser bruto. Os meus cartos, mamalón! Vale. Os cartos. Eu sou un tío legal, Si son vosos, ningún problema. Pero os temas financeiros é mellor que os faledes cos meus representantes. Aquí, meus primos. Charles Bronson e Steven Seagal. Isto non vai con vos. De Kung Fu no controlan, non, pero son brutos como arados. Sácateme do medio, cacharulo, que fago chourizos contigo. Mi má, non te pases, que son veciños meus de toda a vida. Ti sabes con quen te metes, Peixe. Vou-te matar. A min deixádeme tranquilo, que me está desestresando. Tanta violencia. Fus. Veña, imos, aquí non hai nada que facer. Ala, a coidarse, artistas. E que non sexa nada. Este non é o contrato que asinamos. É o informe coa facturación doxe. O mellor día no Serradoiro nos últimos 10 anos. E aquí están as previsións para as próximas semanas. As túas contas non me interesan. Un día, Teresa. Levo un día no Serradoiro e xa o fixen rendible. Que é o que queres, Evaristo? As dúas gañades máis cartos comigo de socio. Ti non. Pero non che teño culpa de que a túa parte do negocio sexa unha miseria. Dixencho. É unha víbora sen palabra. Tiñamos un acordo. O correcto sería que o respectases. Quero que os tres saíamos daqui contentos. Que parte non entendes, Evaristo? Non me interesan os cartos. Os cans como a ti, canto máis lonxe mellor. E por sacarte do meu serradoiro, estou disposta a arruinarme. Daquela temos un problema. Non vas cumprir a túa palabra. Que palabra? Prometiche romper o contrato. Non o recordo así. Tanto ten. Ese contrato é ilegal. Asinei baixo coacción. E penso denunciarte. Como queiras. Vémonos no xulgado. Estalo pasando ben, De medo. Que perigo tes. Ainda que non sei de que me extraño, ensineiche eu. Non te equivoques, Evaristo sempre fun así. O que se deduce observando a escena do tiroteo non encaixa coa idea de que fose un asasino profesional enviado por Micaela. Explícame iso. Marga e o tirador estaban de pé, un fronte a outro. Ela recibiu os disparos de cara e non hai ningún menor rastro de que Marga reaccionase, nin sacou a pistola, nin intentou fusir, nada. Simplemente o tirador sacou a pistola diante dela e fixo 2 disparos. Iso só pode significar unha cousa. Que Marga coñecía a quen lle disparou. Se fose un sicario de Micaela, Marga non deixaría que se lle chegase así. Que pensas facer agora? Interrogar os veciños. Saber que viron, que oíron. Traereinos. Estarán aquí nunha hora. Co seu permiso, meu tenente, gustaríame aproveitar esa hora para pasar polo hospital. Claro. Dilles a Moncho e a Raquel que se me necesitan para algo, aquí me teñen. Diego, estás ben? Igual de ben que a vostede. Van traer algunhas persoas coas que quero falar. Cando cheguen, avísame, por favor. De acordo. Estarei no hospital. Meu sarxento, mándelles un saúdo a Moncho e a Raquel da miña parte. Que se necesitan calquera cousa Xa que... lle digo, non te preocupes.
Todos no cuartel vos mandan saúdos e ofrecense para botaros unha mano que faga falta. Dalle las grazas a todos. Raquel, Marga vai se recuperar. Xa o sei. Pois logo, Que non podo evitar pensar que isto foi culpa miña, Diego. como que culpa túa? Cando Marga estaba no monte perdida con ese detido, os homes de Micaela ian tras dela para matala. Sí? Pactei con Micaela. Que pactaches? Cheguei a un acordo para que salvase a vida de Marga. Que clase de acordo? Iso é cousa miña. O caso é que, imbécil de min, eu pensei que Micaela ia cumprir a súa palabra. Está claro que non o fixo. Debín falar contigo e con Tomás. E se cadra isto non tería pasado. Raquel, isto só foi culpa dunha persoa, a que lle disparou a Marga. E quero que saibas dúas cousas. Unha, quen lle salvou a vida a túa irmá foi Alférez Caradura. E dúas, non creo que fose Micaela quen deu a orde de matar a Marga. Así que, por favor, deixa de sentirte culpable. Quen foi? É no que estou traballando agora mesmo, pero sesa quen sesa, vou no coller. Todo ben? Todo en orde. Necesitas descansar. Sí, a verdade que sí. Marcha para casa, anda. Topa que non fixo, Diego. Por favor. Hola, Diego. Hola. ¿Cómo estás? Ben. Aquí esperando a que os médicos se desperten. Diego, axúdame a convencer a Moncho de que marcha a descansar. Dille que se me ocupou de vixiar a Marga. Non me penso mover de aquí. Eu non intentaría convencer a Moncho de nada. É a persoa máis destana que coñezo. Quen lle fixo isto a miña filla, Diego? Ainda non o sei. Se cadra eu non sei moito de como investigar, nin do voso traballo. Pero si sei un par de cousas de como funciona este mundo. Cando pasa algo malo, o que sexa, só hai unha pregunta que facerse. Quen se beneficia? O que tes que descubrir é quen conseguía algo matando a Marga. Quen sacaba algún proveito da súa morte. Vou facer outra rolda polo hospital. De acordo. Descubre quen se beneficiaba. E saberás quen lle disparou a miña filla, pero apura. Porque fose quen fose deixou o traballo a medias. E vai querer rematalo. Que faz, Enrique? Intentaba comprobar unha cousa. Entrando no ordenador de Marga. Agora é ordenador de Alférez Durán. Primeiro, que eu saiba, ti non traballas en asuntos internos. E segundo, Enrique, pensei que quedara claro que non haiamos denunciar. Quedou claro. Non estou de acordo, pero quedou claro. Enrique, ás veces hai que tomar decisións difíciles. Ás veces non queda máis remedio que elexir entre dous males. Sei que Alférez Durán oculta Enrique. Algo. Mire, está usando a tarxeta da Sarxento Neira. E que? Reventou o contrasinal. Non sei como fixo, pero podo lle asegurar que non é fácil. De acordo, falarei con ela. E contaralle calquera historia que o deixe tranquilo. Por favor, déixeme comprobalo, só isto.
Se atopo algo, vostede decidirá que facemos e eu acatareino sen protestar. Se non atopo nada, deixo de investigar. Por favor. De acordo. Tes 2 horas. Despois, quérote de volta na túa mesa. Estamos? A orde. Sí. Sí, son o abogado de Evaristo Fiuza. Mira que números. Isto é levar un negocio, non o que facían o Soutelo. Alégrome por ti. Te lo que querías. O que queríamos. Non son tan ambicioso. Non, é certo. O único que quero é un traballo que me dea para vivir. Xa de paso alugar unha casiña. Queres marchar da casa? Non era sen tempo. Román, esta é a tua casa. E podes traer a quen queiras. Eu non me vou meter. Ese é a África que entraio? Títelo Serradoiro. Era o que querías. Eu teño África e non quero máis. Serviría de algo se che dixese que te estás equivocando. Non. Se necesitas algo... Necesito que o entendas. Iso vai me levar algo de tempo. Son o teu fillo. Tempo é o menos que che debo. Falarei co señor Fiuza e terá unha resposta esta mesma tarde. Agradézolle moito o seu xesto e asegúrolle que teremos en conta as súas palabras antes de tomar unha decisión. Pasou algo? Nada que o teu pai e máis eu non poidamos solucionar. Marcha tranquilo. Que vou facer con el, Hugo? Se pensa que vou quedar de brazos cruzados mentres desfai a súa vida, vai de cu. E ti aforra o discurso. Xa sei que lle prometín a Teresa Soutelo devolverlle o Serradoiro, pero non o vou facer. A decisión xa está tomada. Equivocaste. Creo que te debes manter firme. Estás me dicindo que siga no Serradoiro? Sí. Antes non pensabas igual. Antes estaba preocupado pola túa reputación, pero esa é unha batalla perdida. E imos precisar un negocio sólido, agora que imos perder os montes. De que me falas? Acaban de chamar da Fiscalía. Eles aceptan que os nosos tratos cos rusos foron unha consecuencia das ameazas de Micaela. E están dispostos a minimizar os cargos se renunciamos aos montes. Exactamente. Se non acusaránnos de complicidade, de malversación e de branqueo de capitais. Todo o paquete. E Santos? O mesmo acordo. E queren unha resposta xa. Pero agora a decisión está nas vosas mans. Papá, son eu. Hai algunha novidade? Dixeron algo os médicos de cando querían espertar? Vale. Se hai calquera cousa chamas, vale? Eu non tardo. Veña. Hola, Raquel. ¿Cómo está Marga? Pegáronlle 2 tiros, Pancho. Como queres que estea? Xa. E ti? Como estás? Eu... non sei, ben. Perdoa. Perdoa, non sei en que estaba pensando. Xa falaremos, sí? Non. Agarda, Raquel. Mira, eu... quixen ir ao hospital. Por que non viñeches? Non o sei. Era Marga que estaba nese quirófano durante horas, Pancho. Marga. Coñécela dende que era unha nena. Como non viñeches? Porque non te quero ver. Genial. Raquel.
É que non te podo ver sufrir. Non sei, doeme demasiado. Agora teñote que deixar, Pancho, xa falaremos, sí? Claro. Quen era, oh? Raquel. Raquel, a túa ex. Ai, a verdade, encantaríame sentar aí contigo e baleirar un par de caixas de cervexa. Mentres me falas da túa vida sentimental. A cervexa é fundamental. Borracho escoito de medo. Pero, primeiro, a túa vida sentimental xa a coñezo. E segundo, agora só podo pensar nos cartos que nos roubou ese Maru. Chámame materialista, se queres. Mulleres. Tes algo contra elas? Só contra as que queren que lles faga o almorzo. Dona Teresa, agora non a podo atender. Evaristo négase a cumprir o acordado. Eu quero saber que pensas facer ti para solucionar isto. Agora mesmo teño cousas bastante máis urxentes que atender por se non se dá conta. Cando miña irmá se recupere, falarei con el, non se preocupe. Fíxeno por ti. Que parte do que lle dixen non entendeu? Actuei tal como ti querías porque me suplicaches que confiase na palabra dese malnacido. Todo isto é por culpa túa. E que quere que faga? Que saia correndo a entrar nos seus xogos con Evaristo? É o mínimo que me debes. Vou colgar. Despois de todo o que fixen por ti, e tratasme así. É o mellor, créame. Antes de que ningunha das dúas diga algo que se poida arrepentir. E máis lle vale que non sexa eu. E podíamos ir a Euskadi. Teño unha curma en Donosti e di que ali hai traballo. É un bo sitio para ter un neno. Iso é o que di ela. É boa xente, saberás. Ei, se non queres ir a Euskadi, podemos ir a donde queiras. Non vas vir. Polo menos tengo valor de dicirmo a cara. Ao neno non lle vai faltar de nada. Sí. Un pai. Eu non podo deixar ser Ramoura. Eu non quero quedar aquí. Non quero volver a traballar no concello. Non soporto nin un segundo máis esta vila de merda, Pancho. Onte mesmo estábamos fodendo nesa cama e tan felices. Que cambiou, Pancho? Que pasou para que agora queiras deixarme tirada? Eu non te vou deixar tirada. Vaya merda. Sí. Aí estás, Quique. Que fas aí? Estaba arranxando un tema informático. Hai un dos veciños da Sarxento Neira agardando por vostede na sala de interrogatorios. Gracias. Bos días. Chámase vostede Andrés Domínguez. Así é. Andrés Domínguez, un veciño de Marga. Vive a poucos metros da súa casa e tiña algo moi interesante que contar sobre o día do tiroteo. Que che contou? Que ainda que non viu a persoa que disparou, sí que viu algo. O qué? Que falaban. A ver, explícame iso. Marga e o tirador falaron durante un minuto aproximadamente antes dos disparos. Iso confirma o que xa pensamos, que Marga coñecía a quen lle disparou. E tamén nos di algo máis. Se o tirador ía coa idea de matar a Marga, simplemente tería que desenfundar e disparar, máis nada. Pero non o fixo. Intentou conseguir algo, falando con Marga. Non lle saiu ben. E entón disparou. Pois agora a pregunta é:
que quería o tirador. Xa que non o convenzo de que vaya a descansar, polo menos déxeme convidar un café. Pero, muller, non tiñas que molestarte. Non é nada. Gracias. Traballaches con miña filla. Pouco. Unha operación, pero non podo falar dela. Os rusos. Vaya, está ben informado. O problema non eran os rusos, muller. Eses eran 4 criminais malparidos que viñeron aquí chucharnos o sangue. O problema eran os que traballaban para eles. Xente ruín que leva dentro moita miseria. Eses son os perigosos, porque os rusos van marchar. Pero eles quedan. Sabe lo único que me tranquiliza? Que van caer. Todos. Levarán máis ou menos tempo, pero acabarán caendo. Pagando polas que fixeron. Ferro que te criou. A eses dous langráns imos lles reventar as pernas. Así aforran en zapatos. Non me parece boa idea, tío. Pois aínda non escoitache lo que teño preparado pro líder. Ese traxe que leva vai no papar enteiriño. Pero nada de pegar tiros. Porque a tua amabilidade funcionou nos de carallo. A ver, Santos, peixe un cagón. En canto nos vexe adiante vai a chantar. Así que de pegar tiros, nada. Artistas, xusto agora mesmo estaba pensando en vos. Pero ti estás a rir de nós ou que che pasa? Non, tío, eu sou legal. Amigo dos meus amigos. Toma, para ti. Para ese. Que tal? Non nos gastedes nas máquinas, E tampouco en drogas, que son malísimas. 1000 euros. Para un churrasco. Hai que levarse ben, que a vida son 2 días. Ei, guapa, birras para todos, pago eu. Tes cartos. Hello, non piches que traxe. Reventou aquí mesmo. Para quieto, hostia. Aquí no. Giorgio Virini, mija, mi... Imos para dentro, temos que falar. Precisamente agora. É urxente. Vixío. Agora se vai acabar cos nosos cartos en mamonadas. Algo para picar, Os gusanitos, polo menos. A ver, que raio vos picou agora? Teño máis que facer que aturarvos. A Fiscalía puxose en contacto con Hugo. Bárbaro. Dexes recordos da miña parte? Queren imputarvos os dous, por asociación cos rusos. Que o demostren. Sobranlles probas, pero están dispostos a ser indulxentes sempre que devolvade los montes. Que dis? Que esperen sentados. Ti vas a chantar por esa parvada. Poden demostrar que estabades implicados. Os montes e de los perder de todas. E se poñedes problemas, seguramente acabedes na cadea. Por lo menos ata que se celebre o suizo. Evaristo. Por mí non hai problema. Ti tomache la pastilla. Esta guerra rematou. E perdémola. Así que toca retirarse cando estamos a tempo. Santos, a pelota está no teu tellado. Pois a pelota pódela meter polo cu. E mai los montes. Iso era un sí? Ten toda a pinta. Onde vas? Marcho. Pero o que vas facer mellor que non estea diante. O tarado? Acaba de marchar. Pero antes deixou pagas copas para toda a vila. Pide, non te cortes. Os cartos son nosos. Desde logo a min botaron unha meiga e ao carallo. Chorriña, unha birra. Acabáronse as birras. Se queres poñoche unha gasosa. Que che querían eses dous? Amargarme a tarde. Acabo de quedar sen monte. Todo o meu patrimonio está nas mans dese bichicoma. E máis dos seus primos.
canto máis grandes, máis ganas me entran de mallar neles. Recibín a túa mensaxe. Moitas grazas por vir, África. Será mellor que sentes. Isto de que vai, Hugo? Teño que avisar a Román. O correcto sería escoitar primeiro a miña proposta. Despois podes actuar como consideres mellor. Sempre estás a tempo de chamalo, non? Por escoitar non vas perder nada. Parece que Román e ti ides en serio. E seu pai pensa que intenta aproveitarme, non? Pois equivócase. Quero. Ela a min tamén me quere. O amor acabase. Mira, Hugo, estou disposta a asinar o que me poñas diante. Unha separación de bens, un acordo prematrimonial, tanto me ten. En realidade, a miña proposta, bueno, a proposta de Evaristo é un pouco diferente. Non, creo que por aí non imos sacar nada. Deberíamos repasalo todo desde o principio. Temos pouco co que traballar. A ver, un tirador que coñecía a Marga. Unha conversa previa aos disparos. 2 balas dunha pistola a tocar. As balas? Que pasa con elas? Revisemos quen en Serramora ten unha pistola a tocar. Todos os homes de Micaela debían ter unha. Sí, pero os homes de Micaela están detidos. E o tirador disparoulle a Marga onte, así que está libre. Busquemos en todos os casos. Busquemos en todos os tiroteos que teñamos registrados. A ver, que en Davila ten unha Tokarev e está en liberdade. Mima, tío, isto xa é acoso. Vou ter que pedir unha restricción de zona. Sí, home, sí. Ou unha orde de afastamento, se che parece. Tamén, de propina. Si, home, si, ti dalle ideas. Acabaron esas caralladas, Peixe. Eses cartos eran nosos. Eran, pasado. E antes eran dos rusos, e vos roubástelos. Pois, quen rouba o ladrón, 100 anos de perdón. Si non, pregúntalle a un abogado, xa mirarás. Quen lle rouba a un ladrón, come hostias en perdón. Charles Bronson, ponte duro, que me están extorsionando. Che, quietiños, sí, quietiños. Mima... Isto igual vos que era grande. Non sei eu se o voso Kung Fu valerá para parar os meus perdigóns, pero ímolo comprobar. Aquí está a faltar diálogo, Veña, botad a correr. Por aquí lo de poñelo difícil. ¡Bum! Aí, a queimar calorías. Mima, como corren? Iso que ainda non cobraron. A ver, chimpafigos, imos falar de negocios ti e máis eu. Vale. Se queres podemos repartir, A min tanto carto feixeme grande. Podo perder a cabeza? Probablemente. Chamaches ti a Garda Civil? Eu podo ser un ladrón. Pero pola boca burro peixe. Así que eu caladiño. Ui, isto debe ser o instinto policial. Teñenos adestrados para cheirar o delito. Veña, hai que liscar. As bolsas? Non cho digo que me roubas. Cago en todo, a min botaron unha meiga, digo cho eu. A miña Garda Civil! Son unha víctima inocente! Acudíreme! Espero que Marga estea mellor. Segue grave, pero o máis crítico xa pasou. Alégrome. A pesar das nosas diferenzas, teñolle moito afecto. Tomas algo? Fago café? Non é unha visita de cortesía. Non. Xa o imaginaba. Prometiches devolver o Serradoiro. Os dous sabemos que o Serradoiro está mellor comigo dentro. Mellor para os traballadores, mellor para Serramoura. De verdade, iso é o que pensas cando te miras no espello. Que o fas polo noso ben. Nunca me caíche simpático, Evaristo. Es un cacique. Manipulador, fachendoso e infantil. É un detalle que mo digas á cara, na miña casa. Pero nunca pensei que ías utilizar o que lle pasou a Marga para sacar tallada. Iso é caer moi baixo. Fíxeno por axudar.
E porque pense o que penses, ela é importante para min. Eu créote. Honestamente, creo que di la verdade. Pero... Sen peros. Para ben e para mal, ti sempre fuches un home de palabra. De Teresa Soutelo un pode esperar calquera cousa, pero ti és un home dunha peza. Sen excusas e sen matices. Teño que volver para o hospital. Cando Marga esperte, direille que preguntaches por ela. Dime que xa sabes de algunha casiña barata onde nos podamos meter. E para que a queres, Roma? Será para vivir nela, non? Que pasou? Que quería Hugo? Mira, Román, estive pensando... Non, cala, vou ir onde ese cabrón e voulle partir os dentes. Para. Non sei que che dixeron, pero tanto ten. Ti e eu estamos xuntos, punto. Ti, eu e media vila co que fodín. Tanto me ten. A min non. Vou marchar, Román. Sen ti. Foi Hugo quen che meteu iso na cabeza. E quen diu que di meu pai, porque ese non fai nada sen que lle manden. O único que me deu teu pai foi unha oportunidade. É o único home que me deu cartos, sen obrigarme despois a abrir as pernas. Sabes cal foi o meu erro? Pensar que tiña un futuro. E podemos telo, xuntos. Non. Porque cada vez que me miras hai que ver o que son. O que fun. E iso non vai cambiar. Es un bo tipo, Román. E os tipos como a ti non poden acabar con mulleres como a mí. África, dime unha cousa. Se meu pai non che des os cartos, fuxirías de min. Aquí hai outro, pero en todos os casos é o mesmo. Sempre que aparece unha bala do calibre 7,62 están detrás os homes de Micaela. Ten que haber algún caso. Non sei, se cadra ese tirador roubou a pistola. Ou se cadra eu fun demasiado lonxe, o supoñer. Non. Eses disparos eran profesionais, eran seguros, firmes. Que nos fixo sabía disparar e sabía usar esa arma. Tivo que usala antes. Espere, vuelvo atrás. Aquí. É a morte dun dos sicarios de Micaela. Caeu abatido por unha tocarev. Non é un sicario calquera. É un dos homes que ia matar a Marga. Recorda que non batiu, lieutenante. Foi Clara Durán. E segundo isto, fixo cunha tocarev. Estaba infiltrado entre eles, Diego. É normal que tivese unha desas pistolas. Tenente. Non pode ser. Por que lle ia salvar a vida no monte para despois dispararche? Xa. Non, espere, agarde. Había un pacto entre Raquel e Micaela. Clara salvou a Marga por orde de Micaela. Salvouna nese momento, só para manter a súa tapadeira, pero cumpre as condicións. Ten unha tocarev, está en liberdade.
E coñece a Marga. Ainda así. Porque Clara ia querer matar a unha compañeira. Non o sei, pero sacaba algún beneficio coa súa morte. Que beneficio, Diego? A sarxento Neira ia acusar a Alférez Durán ante asuntos internos. A cousa está tranquila. Por que non ides tomar un café? Gracias, señor Alférez. ¿Qué tal ahí dentro? Quitaronlle o respirador. Están agardando a que esperte. Pero non creo que o faga. Deixa a radio comigo por se chamando o cuartel. Aquí 130F para 130P1. Acaba de lanzarse unha orde de busca e captura contra Clara Durán. Marga. Filla, estás ben? Está no hospital e vai sair todo ben. Non fales agora, descansa, filla, descansa. Tens que chamar a Diego. Sí, tranquila, agora chamo para avisar que despertaches. Pero descansa, meu amor. Dixen que foi Durán. Que foi Clara Durán. Que foi Durán o que, nena? Ela disparou. Fala con Diego. Hola, Moncho. Hola, Clara. Todo ben? Sí, estou aquí esperando a ver si Marga desperta. Vexo canso. É que xa son moitas horas aquí, muller. Sente, durma un pouco. Que fixeches? Durma, Moncho. Non te chegues a miña filla. Peche os ollos. Durma. Non quería que lle fagas dano. Non sabe o que di, Moncho. Está demasiado canso e non pensa con claridade. Siento que estés experta. Tranquila, teu pai está ben. Só está sedado. Cando esperte non estará seguro do que recorda do que non. Sinto que as cousas teñan que acabar así, Marga. Pero non o podía permitir. Pasei 2 anos infiltrada, facendo un traballo que ninguén quería facer. Sacrificando todo. E ti queríasme meter presa como se eu fose a mala da historia. Despois de todo o que fixe. Apártate dela, un meto che unha bala na cabeza. Tes 3 segundos. Estás ben?
Para min isto é persoal. Voume encargar de que Comandancia pida para ti a máxima pena posible. De todos os detidos neste caso, Micaela, os seus homes, ti é a peor. E non só porque sexas tan culpable como eles, senón porque és garda civil. Sacade esta muller de aquí, levade a Comandancia para que lle tomen declaración. Pensei que ia rematar antes de que volveses. Non hai presa. Non, claro. É todo canto teño. Non quero esmolas. Pero si a axuda dun amigo. Colle maca. Pancho, o fillo non é teu. Xa o sei. Entón? Gustaba má idea de que o fose. Señora... Sen trucos. Sen trucos. Eu podo saber por que cambiaches de idea, Evaristo. Quero ser radoiro, pero contigo fora rinchando os dentes. A ver, Peixe, alma cándida, canto tempo pensabas que íamos tardar en descubrilo? O qué? Que tiñas ti os cartos dos rusos. Pensaba avisar, Pensabas? Pasóuseme, que ando moi estresado. Claro, por iso mercaches un deportivo. A ver. Iso foi principalmente por presumir un pouco. Pero o coche non é para min, que conste, Era unha doazón para a Garda Civil. De nada, Estásme tomando pelo. Non, é que así colledes antes os mangantes. É que ten un reprise que mima. Roubáchelos ti, Peixe. Non. Eu estou rehabilitado. Topeinos no monte, enterrados. Enterrado tiñas que estar ti. É que a xente agora tira calquera cousa. Pero se os atopas son para ti. Ben na Constitución, non? Non. E se compartimos? Tampouco. Pero unha propiniña, por devolvelos voluntariamente. Así sí, Porque mira, que conste que eu tiña intención de devolvelos. Inocente, señoría. Para! As opcións que tes son estas. Primeira, deixote libre de cargos, pero igual de pobre que a semana pasada. E a outra? Métoche un paquete que quedas abaneando. Me cago en todo. Polo menos o coche, Requisado. Claro, todo para vos, non? Va, total, mentres non as falten as pistas... A ver, con paquete ou sen paquete, decide. Pois está complicado. Pero casi que quedo coa segunda. Unha decisión moi intelixente. Veña, arreando. Un segundiño. Ai, mima. Ai. Volvo agora, de acordo? Dime, Evaristo. Teresa xa ten o contrato. Gracias. Non. Grazas a ti, Raquel. Ás veces un necesita que lle recorden quen é.
Foi cousa túa. Non sei se saberei moi ben do que me falas. De África. Deches de cartos a cambio de deixarme. Nin sequera o pensas negar? Non, non o vou negar porque é certo. Ofrecinlle cartos. A cuestión é que os colleu e non houbo que insistirlle demasiado. Pero que clase de país ti? Dos que protexen os fillos, aínda que nin o pidan nin o merezan. Que faz, Enrique? Quero que, cando volva, sarxento o atope todo como estaba. Grazas. Por qué? Por cuestionar a miña orde sobre Clara. Pero que sexa a última vez que o faz. As miñas ordes non se cuestionan nunca. Estamos? Sí, meu tenente. Adiante. Grazas, Diego. Quen me ia dicir a min que un día me ias abrazar? Sí, Diego. Pero non te fagas moito, eh? Como estás? Ben, ben. Algo atordado ainda, pero estou ben. Ela? Ela pasou un anaco experta. Falando, oiches? Agora xa durmo outra vez. Está esgotada, pobriña. Importaríache deixarme un minuto a sós con ela? Claro, Diego. Grazas. Nas últimas 48 horas pensei que te perdía. Deben ter máis fe en ti. Recordar lo forte que és e que nunca te rendes. O caso é que pensei que te perdía. É a verdade. É que non me podía imaginar sen ti. Así de sincero. Pero sabes que foi o peor. A frustración. Pensar que te ia perder. Sen terche dito nunca que te quero. Quero te amar. Quero te máis que a nada.
Bos días. Bos días, meu amor. Coñécesme desde que son un neno. Sabes como son. Nunca me metería na túa casa se o meu con Marga non fose en serio. Para que curen as feridas. Para que curen. Solta! Valle dicir a Román da miña parte que este camión non se move daqui ata que non me pague o que me debe. Vas morrer só, Evaristo. Podre de cartos, sí. Pero só. Ven vivir comigo. Cortaron o depósito. Roubáronnos. Para guardar centos de litros de gasóleo necesítase un tanque enorme e iso necesariamente ten que deixar pistas. Foi meu pai, Tomás. Estou seguro. Tes probas diso? Comprobei as rodeiras que atoparon e os anacos do faro roto. E as dúas cousas corresponden a este modelo. Noutros cuartéis da provincia aumentou o número de denuncias por roubos. Que tipo de roubos? Ferramentas, motoserras, pezas de motor... Vou defender os meus intereses polas boas ou polas bravas. Ti fai o que teñas que facer. Cago en todo. Onde quitaches isto? Teño os meus negocios, como sempre. Todo iso é vos? No, E de quen son? da picoleta. Ven vivir con papá. Iso xa veremos. Roubaches o gasóleo. Hai que demostrarlle a Balisto que a nós non nos pisa ninguén. E podes saber onde vas? Iso non é asunto seu. En Serramoura as cousas sempre acaban mal. Que lle imos facer?